avances históricos con investimentos históricos. Así valorou esta mañá o presidente da Xunta de Galicia os acordos que se está levando a cabo na cidade de Pontevedra en materia de infraestructuras. Estamos falando de máis de 200 millóns de euros de investimento directo en infraestructuras na cidade de Pontevedra, no municipio de Pontevedra. Recordábamos co alcalde que empezamos nas dúas primeiras legislaturas cunhos 2.000 millóns de euros menos que a legislatura do bipartito e aínda hoxe estamos con 1.000 millóns de euros menos que fai 10 anos no presuposto da comunidade autónoma. E, sen embargo, o nivel de infraestructuras que estamos facendo na cidade de Pontevedra é un nivel de investimento histórico e as cifras así o acadan. O alcalde de Pontevedra aproveitou a reunión para trasladar ao presidente da Xunta de Galicia todas as necesidades que hai actualmente na cidade. Entre elas están, por suposto, as obras da variante de Alba, as da estación intermodal ou a da residencia da terceira idade, tres infraestructuras nas que xa se chegou a un acordo entre ambas administracións. O tema da estación intermodal está tamén en marcha. Nos seguimos insistindo en que se teña en conta tamén a opinión dos técnicos municipais para que toda esa integración da estación de autobús e do tren teña coherencia con todo o que se está facendo. Estamos agora executando a rúa Gorgullón, que conecta directamente en frente á estación de autobuses e que teña certa coherencia. Non pedimos facer o proxecto nós, que está feito por parte dos técnicos da Consellería, pero que sí que se teña en conta a hora de executar. O transporte metropolitano e urbano sempre foi un dos asuntos máis conflictivos. O alcalde segue apostando por integrar o metropolitano dentro da cidade e facer un transporte á demanda para as parroquias. A miña posición é que cando nos sentamos os técnicos do Concello, cando se sentan cos técnicos da Consellería, pois en principio hai acordo, que logo resulta que non se sabe por que circunstancias, pois trascende que non o hai. O que me transmiten os técnicos municipais é que, en líneas xerais, estarían de acordo con esa coordinación das líneas necesarias, as que competen e que serían subvencionables polo Concello. Por lo tanto, o que lle pedín ao presidente foi que nos sentáramos a falar sin ningún tipo de línea vermella para poder resolver eso, porque é de interés das dúas administracións. En definitiva, unha reunión longa de máis de 2 horas nas que a cordialidade e a lealdade institucional foi a base para seguir resolvendo os problemas que máis afectan aos cidadáns de Pontevedra.